Nos lo exige, nos lo manda la voz santa del deber, la voz santa del deber. A la escuela, que ya es hora, sin demora vamos pues. Nos lo exige, nos lo manda la voz santa del deber, la voz santa del deber. Cantábamos a entrada e cantábamos a saída. Colegio querido de mi corazón, el Señor te guarde, quédate con Dios. Cantábamos los límites de España. España limita al norte con el mar Cantábrico. E a táboa de multiplicar. 2 por 1 es 2, 2 por 2, 4, 2 por 3, 6. E os ríos, cabos e golfos. El Ebro nace en Fontibre, provincia de Santa Fe. Cantábamos las respostas do catecismo. Soy cristiano por la gracia de Dios. E cantábamos o himno da Lexión. Ah, Sí, Que? A mí daquela gustaba. Soy valiente y leal legionario. Soy soldado de brava legión. Cantabámoslo todo. Ata cantábamos o himno nacional. Oh, claro. Non tan claro, eh. Se temos en conta que o noso é dos poucos himnos, por non dicir o único, que non ten letra. Pero daquela sí que a tiña. Mellor dito, tiñas. Había varias letras para elixir. A de Eduardo Barquina, por exemplo. Tamén estaba de don José María Pemán. Trápata, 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 atrás, trápata, trápata, atrás, trápata, atrás, trápata, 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 atrás, trápata, atrás, trápata, atrás. Está, señor maestro, está. La respuesta es ningún caramelo y Pilarín es tonto. ¡Dos palmetazos! ¡Pla! ¡Ay! ¡Pla! ¡Ay! Te quedas sin salir al recreo. Ah, bota truco, por culpa da Pilarín, a nena esa. Eu repasara cos dedos por ver se me equivocara. A ver, dos caramelos que le dio a su hermanita. Ben. Más un caramelo que le dio a su primito. Ben. Suman tres caramelos. Sí, señor. Si tenía tres caramelos y dio tres caramelos, non le queda ningún caramelo a Pilarín. Claro. É máis parva que feita de encargo. Ten razón. Home, se lles dese un caramelo a cada un. Piezas, 20 al casero, Cabanas, que le veo, y 9 al cartero. Ao carteiro. O tipo débelle ata ao carteiro. O meu pai preguntoume se o problema poñía tamén o que o carniceiro, o panadeiro, o sastre e o carteiro pensaban facer co cara lavada ese. Como sempre o problema estaba mal formulado, porque máis lóxico que preguntar canto debo sería que preguntase: ¿Dónde me escondo? ¡Ah! Pero nada, oi, o persoal tan tranquilo que cando a cousa vén apertada, pois se quita de aquí y se pone de allí. Mi amigo Lorenzo, mi amigo Lorenzo me prestó 125 pesetas, con lo cual pude pagar una deuda que tenía de 280. Y me sobraron 45. ¿Cuánto dinero tenía primero? Primeiro, o que se di primeiro, o tipo tiña un morro. Que lle quitou 9 pesos máis ao seu amigo. Pois nada, a vivir en plan festeiro e que non decaia, como.